pensando naquilo que cantaba Mercedes Sosa, que decía algo así como que mentres que o cantor non morre, a rosa non morre. E Delgado Gurriarán, eu penso que xunto a outros compañeros de exilio foi moi consciente de como, con independencia de como lle fora a él na vida, nese longo e duro, intensísimo exilio, tiña que seguir cantando, non? E a eso responde a participación en Nova Galiza ou, por exemplo, como en outono de 1940, cando é asesinado Antón Elías Clavel, justamente lle dedica o primeiro poema, non? Que hai a figura de Clavel. E a participación nese sentido do propio Delgado Gurriarán en todas e cada unha das iniciativas centrais de reorganización galeguista do grupo de exiliados que proviñan na maior parte do Partido Galeguista, neste caso en México, desde o ano 39, a participación de Delgado Gurriarán aí responde a esa idea, non?